Ben, bo día, estamos aquí presentando hoxe Galiza Cultura, a Federación das Seccións Culturais de Galiza que se constituíu o pasado 11 de decembro no Museo do Pobo Galego en Santiago, que nace co objetivo de aglutinar ao seccionismo cultural galego e darlle un corpo a nivel nacional e ter unha programación fixa e estável ao redor da cultura galega. O pasado 11 de decembro escollemos xunta directiva onde forman parte diferentes entidades de todo o país, ademais das máis de 40 que xa se adheriron a esta federación. Estas entidades que forman parte xa da xunta directiva son a Pomba do Arco de Foz, a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda da Coruña, Maio Longo de Pontevedra, a Agrupación Cultural Medulio de Ferrol, a Asociación Cultural Vagalumes da Estrada, a Asociación Cultural O Castro de Vigo, a Agrupación Cultural Altofalante de Ribeira e a Agrupación Cultural O Galo de Santiago. Ademais, escolleronse os diferentes cargos desta xunta directiva e temos a honra de presentar hoxe a presidenta eleita desta Federación das Seccións Culturais de Galiza que ten como nome Galiza Cultura e tamén presentamos hoxe aquí o que será o deseño do noso logotipo. Xa máis nada, darlle a palabra a Pilar García Negro, a presidenta da nosa, desta Federación das Seccións Culturais. A honra é miña no sentido de que se me confiase a representación formal desta nova entidade, Galiza Cultura, que mesmo sendo e tendo aspiracións de modernizar e poñer o día a cultura de noso, a cultura galega neste século XXI, non por iso perde a súa conexión coa nosa historia inmediata e mesmo coa historia máis distante no tempo. É ben sabido que a conciencia sobre a Galiza renace no século XIX non grazas ao concurso cultural ou a acción cultural, senón exclusivamente, monográficamente dentro dela e en concreto a través da literatura. Isto é da restauración do uso do galego, do idioma galego como instrumento público. E a partir de aí, con impases, con vicisitudes e tantas veces dependentes dunha historia de España que negativizou tradicionalmente a Galiza, mas digo que a partir de aí e até os nosos días hai todo un camiño de restauración que pasa por ou que contén varios itinerarios. Un deles, naturalmente, é a reapropiación da nosa historia, da nosa arte, da nosa literatura, de toda a práctica cultural acumulada ao longo do tempo. Outra liña fundamental é non o desprezo, senón todo o contrario, o enaltecemento, sen divisións clasistas de ningún tipo, de todo o tesouro da cultura popular, que se quer conceptuar como viva e non como un depósito etnográfico ou arqueolóxico. En terceiro lugar, o que se realizou e o que nós queremos seguir realizando é darlle non un carácter ritual ou protocolar á produción cultural de hoxe, senón ofrecer unha plataforma que divulgue toda a creatividade, toda a potencia cultural actual, que é moi ampla e moi variada na música, nas artes plásticas, na fotografía, na literatura, no teatro, na revitalización da nosa historia, mesmamente inclusive na difusión da ciencia galega concebida como nacional e non como vocacionada a forza para ser exportada, para ter que emigrar, debates fundamentais dos nosos días como o feminismo e a súa necesaria incidencia social e, naturalmente, tamén toda a
conexión bilateral co denominado mundo da lusofonía, porque compartimos lingua e unha consanguinidade directa, e, por tanto, queremos excitar moito máis esa fecunda relación continuada de produtos culturais entre Galiza, Portugal, Brasil ou outros países de lingua portuguesa. E, a partir de aí tamén, desta relación bilateral, pois, naturalmente, todo o que atinxa unhas relacións internacionais sen distinción de países ou de continentes con toda a humanidade e con todo o planeta, mas sempre desde a Galiza e desde a nosa posición de autonomía, nunca de sumisión. Entón, todo isto é o que queremos agora nesta nova coordenadora, nesta nova organización, Galiza Cultura, poñer ao día, anovalo con todos os ingredientes ou con todos os elementos da modernidade actual, do ano 2010 e 2011, e cun espírito tamén de ruptura simbólica de vellos artefactos administrativo-políticos que non nos fan ningún ben. A que me refiro? Refírome a que queremos romper simbólicamente, a través da nosa actuación, a noción de provincia e, por tanto, a división artificiosa completamente que reina na nosa nación. Queremos ter unha actuación nacional que interconecte comarcas e que nos permita coñecérmonos de unhas a outras. E, naturalmente, tamén non imos ficar inactivos nen calados porque exista unha Consellaría de Cultura que somente porta o nome como un de galega, como un adxetivo prescindível, pero que non está a cumprir a alta misión estatutaria que debera no goberno actual e na Galiza actual. Entón, non por iso imos ficar calados nen inactivos, de modo de maneira que nos veremos obrigados a cumprir, en grande parte, funcións que a Administración galega tiña que asumir e que, polos vistos, non está disposta a facelo. Podemos recordar como este ano, concretamente en 2010, Rosalía de Castro, no 125 aniversario do seu pasamento, existiu grazas a todo un amplo movimento popular organizativo en funcionamento por todo o país que veu que viñemos homenaxear a nosa escritora aquí a Compostela o 15 de xullo deste mesmo ano 2010. O mesmo diríamos de Ricardo Carballo Calero, que foi clamorosamente ausente de calquer recordación oficial neste ano en que recordamos o centenario do seu nacemento e os 20 anos do seu pasamento. E o mesmo diremos a respecto de Castelao ou de outras moitas figuras. E isto non é en absoluto, pola nosa parte, cultura funeraria, senón tributo de cariño, por suposto, de recordación de vida e de homenaxe política activa e viva aos que nos fixeron, aos que nos construíron ao longo do tempo e que permitiron que, efectivamente, a Galiza como nación cultural tamén exista. E grazas a ela nos podamos, grazas a toda esa tarefa, a todo o seu traballo, nos podamos efectivamente proseguilo. De maneira que agora dou a palabra aos meus compañeiros para que podan facer algunha precisión ou explicar algún pormenor significativo desta nova coordenadora de Galiza Cultura, da que aquí na mesa estamos representados xa comarcas
lugares diferentes do país como símbolo tamén desa necesaria actividade nacional que queremos que funcione para romper anacronismos e retraso histórico que do ponto de vista oficial tan lamentablemente padecemos. Moitas grazas. Moito bon día a todas, moito bon día a todos. Hoxe aquí, efectivamente, temos a rolda de prensa para presentarmos ao país esta entidade, que é a Federación de Asociacións Culturais da Galiza, unha entidade que, como antes ben dicía a presidenta Pilar García Negro, nace coa vontade de proxectar a cultura galega por todo o país, rompendo esquemas decimonónicos como son as provincias, esquemas políticos como son certas entidades que temos neses momentos nos órganos de goberno da nación, e unha entidade, unha federación que parte dun proxecto de hai xa tempo, hai xa varios meses, un grupo de entidades, de asociacións culturais do país, reuniuse en Compostela coa esperanza de podermos traballar en conxunto, coa esperanza de xuntarmos esforzos daqueles organismos, daquelas entidades, daquelas asociacións que traballan no país a favor da cultura galega, da promoción da cultura galega e de todo o que representa a palabra cultura, no seu sentido máis nobre, máis amplo do termo. Após esas xuntanzas iniciais que comezaron en xuño, finais de xuño, comezos de xullo, e após tamén varias reunións que fui habendo ao longo destes tempos, foronse concretizando as estrategias para nos podermos hoxe constituir. Houve varias xuntanzas en que se foron redixindo documentos para os debatermos, documentos para falarmos deles sobre o que queríamos facer no país. Elaborouse unha proposta de estatutos que foron presentados e que foron aprobados hai unha semana nesta mesma cidade de Compostela, no Museo do Pobo Galego, e hoxe en día temos a sorte de podermos falar de que ao redor de 40 asociacións culturais do país xa fan parte da Federación de Asociacións Culturais de Galiza. Son todas elas asociacións diferentes por funcionamento, por actividades, por sistema de traballo, mas son a mesma entidade, ou así poderíamos dicir, no referente á defensa da cultura galega e á defensa da promoción da cultura galega. É por iso que para xuntarmos esforzos e para traballarmos en proxectos comuns que se poidan dar a coñecer por todo o país, por toda a xeografía nacional, se constituíu esta federación, esta nova entidade que hoxe temos aquí a honra de lanzarnos ao público. As asociacións que están hoxe en día adheridas ou que fan parte desta entidade parten, como dixen antes, de situacións diferentes, mas todas elas teñen en común a defensa da lingua, a defensa da literatura galega, a promoción, por tanto, da lingua e da literatura galega nuns tempos certamente críticos para o que estamos hoxe en día vivendo, a promoción da idea de Galiza como unha nación, a proxección nacional, por tanto, do noso país, a defensa das políticas de igualdade que leven a que a condición do feminino se vexa equiparada á mesma condición do masculino, a integración, por tanto, de esforzos para que a lingua, a cultura, o xénero teñan unha, digamos, dinamización a nivel nacional, e tamén, por suposto, a defensa das figuras históricas da nosa cultura. Antes falaba aquí Pilar García Negro de Rosalía de Carballo e, efectivamente, este tamén é outro dos campos en que a Federación de Asociacións Culturais de Galiza, Galiza Cultura, ten pensado traballar e ten pensado xa, desde logo, levar á práctica nestes meses iniciais xa diversos
proxectos.